Pois todo preparado para este gran minuto final hoxe con Laura, con esa futura mamá ilustradora da illa que aí está sorrinte nese quinto chanzo. E se os da casa, algún ou algunha de vos, tamén quere estar aquí, tamén quere subir os chanzos e chegar tan alto como chegou Laura, só tedes que mandar unha mensaxe WhatsApp do programa 618-388-087. Aí o vedes tamén en pantalla e contestamos. Non serei eu, será outro compañero, pero estaremos aí ben pendentes do teléfono para poder vos abrir as portas do plató e que veñades aquí a gozar a tarde con nosco. Como fixo Laura, que quere levar o que temos de bote. Un bote que está en 10.000 euros. Aí o vedes. Con esos 10.000 euros, seguro que habrá moitísimos plans para eses cartiños, para unha futura mamá co que ven por diante, supoño que terá sobraránlle sitios onde destinar eses 10.000 euros. Pero para iso haberá que acertar as 5 preguntas dese minuto final. 5 temas, unha pregunta por cada categoría. Hoxe xogamos con católico, romano, 1000, vidas e fisterra. 60 segundos por diante para conseguir 5 respostas correctas e levar os 10.000 euros que hai no bote. Laura, preparada? Pois veña, moita sorte. Gracias. E tempo católico, período de 46 días que vai dende o mércores de cinza ata o día da Pascua. Cuaresma. É correcto. Romano, con que outro nome era coñecido o Coliseo de Roma? O círculo. Non é correcto. 1000, en que concello coruñés podes atopar os lugares de 1000 de arriba e 1000 de abaixo? Malpica. Paramos o tempo. Paramos o tempo, de momento unha resposta correcta. A Coresma, Mallao. A segunda, faltounos aí ese outro nome, co que tamén se coñece o Coliseo de Roma. Buscamos outra forma de denominar ese monumento. E estamos agora en que si 1000 de arriba ou 1000 de abaixo están en Malpica ou non están en Malpica. Pois imos aí de dúbidas de contado. Tempo, non é correcto. Vidas, obra onde se narra a vida dunha persoa. Biografía. É correcto. Fisterra, que nome se lle deu a sirena do faro de Fisterra que soaba en días de néboa. A Maruxaina. Paramos o tempo. Paramos o tempo a Maruxaina. Fermosa festa a Maruxaina, Sí, moi bonita a festa aí na zona da Mariña Lucense, en San Cibrao. 3 preguntas nos quedan para que Laura leva o bote. Repítoche, o sobrenome do Coliseo Romano, pero que algo aí puderas pensar. O concello de Coruñés no que están os lugares de 1000 de arriba e 1000 de abaixo e veremos si se coñecía, como ti dixeches, esa sirena do faro de Fisterra que soaba nos días de néboa. 23 segundos por diante, 10.000 euros en xogo. Preparada. E tempo, non é correcto. Romano, con que outro nome era coñecido o Coliseo Romano? Teatro. Non é correcto. 1000, en que concello coruñés? A 1000. Non é correcto. Fisterra, que nome se lle deu a sirena do faro de Fisterra que soaba en días de néboa? Elena. Non é correcto. Romano, con que outro nome era coñecido? Anfiteatro. Anfiteatro que máis? Romano. Non é correcto. 1000, en que concello coruñés podes atopar? Coruña. A Coruña. Non era Coruña. Tempo. Ata aquí chegou. Ata aquí chegou este minuto final. Aplauso para Laura, claro que sí. 2 acertos, que non está nada mal. E bastantes tiros ao pau. Mira, o anfiteatro Flavio era o que buscábamos. Así tamén se coñeceu o Coliseo de Roma, unha das 8 maravillas do mundo moderno. En canto ao concello coruñés que buscábamos, onde están 1000 de arriba e 1000 de abaixo, era Moeche, non era Malpica, non era ningún dos que dixeches. E logo, a serea que soaba nese faro de Fisterra nos días de néboa era coñecida como a vaca. Non era un muxido, non era pero a xente parece que lle recordaba un pouquiño aí a ese son. Eses eran os 3 acertos que nos faltaron, pero ollo, Cartos leva, por suposto, 200 euros para ela por eses acertos, eses 2 acertos. Aplauso para Laura e outros 200 que imos subir o bote, ou o que é o mesmo, mañá imos xogar por 10.200 euros no Atrápame Se Podes. Un bote onde estará tamén Laura, onde teremos aí máis concursantes e onde, por suposto, non queremos que faltedes os da casa. Vémonos, como sempre, ata a festa! Volvemos a anunciar, pero primeiro, Sí, nada, eu xa que